Hola, non hai ninguén aquí? Hola. Hola. Vamos, chavales, vamos. La chica de la escuela. Oh, nena. Que, non me atende ou que? Tranquilidad, que temos moita xente para atender, non estamos para atender a usted na máis. Pouco de tranquilidad, non alterarse. Pero se non está facendo nada. A ver, este taller funciona ou non funciona? Funcionar o que funciona é Zara, isto está aberto. Non confunda a cousa. Levo un pouco de presa. A ver, que pasou? É cousa de mal, que foi? A ver. Pero vostede non sabe quen son. Ostras. Aquí estuvo un gran hermano Fresita. No, que é un dos gemeliers. Trouxenlle o coche para lavar hai 3 meses e aínda estou esperando por el. Non berre moito para arriba, con millor o coche xa está lavado. Como é o coche? Como é o coche? Como é o coche? Pois é este de aquí. Mire, mire. Mirades para mí. Pois non parece que esteja lavado, non? Non está, non, vense ben, nin lle tocou. 3 meses metivo o coche e aínda está sen limpar. Os talleres son sitios moi cochos, eh? Digo unha cousa, eu se quixera ter o coche limpo nunca o tería 3 meses nun taller. Este é un consello que lle dou a usted, pero faga como que. Aquí pódense plantar patacas perfectamente. Que está peor que cando trouxe. Vale, a ver, non me quero enfadar. Eu preciso o coche xa. Pode, por favor, pegarlle unha limpada rápida para que eu o poda levar? Imposible. Como imposible? Se está vostede lendo o periódico. Estamos a tope. Ahora, en serio, non podemos de ninguna maneira podemos tocarlle o coche porque, de verdad que non, estamos atados de pés e mans. Como atados de pés e mans? Pero que di? Se ler o xornal, sabería do que estou falando. Usted non oiu falar de que hai un desabastecemento a nivel mundial, que non hai de nada en todo o mundo. A ver... Escoitou falar deso? Sí, non entendo perfectamente, pero digo, para limpar un coche, que lle falta? Auga, xabón, cepillos. Quedamos sin stock de ansia. Perdón? Si acabamos a ansia, debe facer... Canto vai ahora, chaval? 3 meses, hai, que acabamos a 3 meses, a verá. Empezamos con moita ansia moi fuerte en xaneiro, pero foi achicando. E foi mirar hoxe pola mañá no almacén, xa non quedaba nada de ansia, nada. Isto é... Vostede está de carallada, está a Non é quedar... broma ninguna, señor. Estame dicindo que non fai falta ansia para traballar. En calquer traballo, en calquer oficio do mundo. Se non hai ansia, non hai nada. Bueno, se eres actor porno, actriz porno, mellor podes ir ao traballo igual sin ansia. Pero nun traballo normal, se non hai ansia, é imposible facer nada. Vamos a ver, imos razonar un pouco, vale? Eu entendo que sí, que hai un problema de abastecemento. Sí, fuerte, moi fuerte. Sí, pero de microchips, de semiconductores, de aceiro... Eu microchips, semiconductores e aceiro teño lo que quieras en el almacén. Lo que quieras. Lo que quieras. Pero, de que me vale a min ter material? De que me vale a min ter material se non temos ansia? Vamos a ver, que ansia non se transporta. Dis tú que non se transporta. A ansia en España
Hai máis de 8 anos que ven toda de Asia. China, Japón, Corea del Sur, Corea del Norte, a India, xente que ten ansia. Aquí non hai ansia, hai moitos anos xa que se acabou, viñan contenedores, agora está todo atrancado aí, todo parado. E non hai ansia ninguna. Como non vai haber ansia aquí en Europa, en Galicia? Como non? Non hai nada de nada. Estamos sin ansia en Europa, como estarán en Sudamérica? ¡Oh! Se nos acabou a ansia aquí, como estarán alá, porque eu estuve aí 10 anos en Cuba e xa iban justitos de existencias. Iban moi justitos, moi justitos. Pero é a nivel... Esta falta de ansia é a nivel global, Diz que viron outro día sentaos ao combo dominicano. Tú bichos sentados algunha vez esa xente? Isto é tremendo o que está pasando. Pero vostede o que está a facer é inventando excusas para non termo coche limpo. Que non, que digo que non hai ansia ninguna. Acabou a ansia en España completamente. Quen tiña ansia? Teu pai, teu avó, meu pai, meu avó. Tiñan ansia ou non? Esa xente levantábase pola mañá. Según salía o sol iban traballar e traballaban todo o día hasta a noite. Só paraban para comer e dormir. Aí había ansia ou non había ansia? Sí ou non? E agora, os chavales, usted ten fillos? Ten fillos, sí. Teño fillos, sí. E que fan? Teñen ansia? Pois non, están todo o día ca tablet, con Netflix. Non hai ansia, xa acabouse. Non hai, usted ve, por exemplo, a Z Tangana cando entrevistan. Eso é ansia pola vida, eso. É que eso é porque non hai ansia, que ves a Raúl Alejandro, a Álvaro Soler, a Aitana, esa xente está viva, esa xente. É unha vergüenza como está todo eso. Eu non o vira así, pero bueno, mellor ten... Voulle enseñar unha cousa que, cuidado, mire pa aquí. Estes dous chavales, Charlie e José, os números 1 en FP. Os mellores. Os dous, entraron na FP a topa. Meteronse un pouco no porro, non pasa nada. Seguiron a tope. Entraron aquí, ca ansia toda a traballar. Canto levades vos sin ansia tamén? 2 meses e pico, 3 meses e pico. Sin ansia ninguna. Non lle digo máis, José, nunca, que pouca ansia terá, que nunca tuvo moza e leva 3 meses sin masturbarse. Como será a causa que me dixe, aquela que me dixe outro día? Dios, agora vexo moito millón. Porque estábase quedando certo. Vale, eu entendo todo isto. Non, acabouse, é a nivel global, Pero que solución me dá? Porque eu o coche así non o podo levar. Tuvo suerte porque fixen hoxe, a semana pasada, fixen un pedido de ansia a Alemania. Alemania. En Alemania teñen ansia. Si queda algo de ansia en Europa, ten que estar ali. Non vou ir mirar a Italia ou a Grecia. O alemán sempre tuvo moita ansia, para traballar, para facer cervexa, para xogar ao fútbol, para facer lavadoras, para invadir Polonia, hai que dicirlo todo, tamén, verdad? Entón, esa xente ten ansia, seguramente que non ten problema. Claro, e por iso, cando hai que cambiar algunha peza, iso vai todo por Alemania, porque teñen ansia. Vai todo, ven a ansia, ven de Alemania, escoite. Aí veñen zumbando, Dios, pa. Aí veñen. O alemán ven con ansia, eso trae ansia para dar e para tomar, xa verán. Sí, señor. Pero a ver se trae ansia para limpar isto. No, vai traer esto, ansia para lavar o coche incluso por dentro, xa verán. Mire, aí ven, mire. Es una lata el trabajar, todos los días te tienes que levantar. Aparte de esto, gracioso. E hola. Vou-me sentar que é a primeira vez que o fago en todo o día. É boa verdade que os tonechos foron a menos, Hola. Heil.
Jai. Jai. Jai, ay, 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 canta y no llores. Isto ten que ser un erro. Esta é a persoa que tiña que traer a ansia de Alemaña. Creo que sí. Xuraría que non trae ansia ningún, Non, eu cando saí de Düsseldorf tiña toda a ansia, pero fui perdendo polo camiño. Home, se veu por carretera desde Alemaña, normal. Carallo dis, perdina casi toda en Galicia. Mala idea vir pola carretera do barco de Valdeorras. Díxome miña muller, vamos pola carretera e así vemos a paisaxe. Que carreteriña, mi madre. Ahora podes ir de Orense a Madrid no ave en 8 horas. Que va? Sí. Estou flipando ahora mismo. Ten que perdonar, acabo de flipar, porque xa, se nos falla Alemania, que foi sempre a reserva de ansia de Europa. Sí, pero iso era antes, agora... Estaba de capa caída. Agora prácticamente só ten ansia o equipo Mercedes de Fórmula 1. Ainda así, vai nos papar Pérez Bull. Pérez Bull, eso sí que dá ansia, Oh. Agora, cando tomabades vos un Pérez Bull, estaba xe taquicardias, Pois agora, dá moita taquicardia o Pérez Bull. Pérez Bull está ben, pero o mellor é o Lager Master. Ese é o licor café do alemán. Eso sí que se pon como unha moto. O sea, non hai ansia tampouco en Alemania. Pero entón, que pasou ca ansia de Alemania? De Onde verdade, foi? como quedaron sin ansia en Alemania? Pois mira, a ansia perdémola cando os alemáns empezamos a verenear en Benidorm e mesturarnos cos indígenas, entendes? Aí foi todo polo caracho. Bueno, aquí onde me vedes, hai quen di que son fillo de español. Sí. Sí. De Alfredo Landa e Gunilla von Bismarck. Bueno, Paso moi ben falando con vostedes, pero non teño ansia ninguna. Voume sentar con estes campións, Séntese aí, que tranquilo. estou que non podo con o meu corpo. sí. Sentes aí, o único non lle toca a perna ao Dalá que leva 3 meses. Eu xa yo notaba. Bueno, pois eu non lle podo facer nada. Non, xa vexo. Pois nada, sabe que... Únicamente podíalle pedir que me trouxeran un pouco de ansia así para o momento de Portugal, pero a ansia de Portugal tampouco é de moi boa calidad, sabes? Non, pois deixe estar. Sabe que lle digo? Vou probar noutro taller a ver se ali valle dicir o teñen mismo. algo de stock de ansia. Non hai. Bueno, teño que intentalo, polo menos, porque co coche así non pode... Que cheira, estuve cagando dentro. Que non sei. Non, que ia levar ao taller, pero que me dá unha pereza. É que yo estou dicindo que non hai ansia ningunha. Ai, ai.